Acabar de poñelas aí, que acaben eles, entregar e listo, pa outra. Con ese vestido non irás colocar as plantas, nin con esas chancletas, non? Bueno, xa están colocadas, non? Non acabastes? Sí, agora xa está todo listo. Que desta pedra non dices nada, no? Que estaba toda chea de lama, todo. Sí, a verdade quedou ben encintado. Home, ben quedaron estes muros, Claro, Claro. Litos deixou as paredes todas da entrada, do camiño, as de fora, que mandoulle cuadrilo limpiadora, están espectaculares. Da pedra non dixo nada do lavabo que está, pero do enfoscado ben que se fixou a primeira. Se o chago a facer eu, nin dice nada. Xusto que non fixen eu. Bueno, Litos, o único que faz a lavar non é culpa miña. Hola! Que tal? Hola, rapazas, que tal? Pois nada, aquí vendo a pedazo de obra que fixeron os rapaces. Notas o cambio, non? Se notas, hai diferencia. Este cambio dá gusto. Despois de tantísimos anos vendo como estaba, dá gusto vela. Bueno, xa se nota na entrada. O veciño xa pode estar contento, aínda que el é certo que non vai disfrutar eses muros tan ben salpicados e os portais pintados, pero polo menos ten outra cara cara a vosa propiedade. Polo menos aquí xa se pode mirar para eles. Os pendellos, un cambio radical. A verdade de que estar sí. en bloque, tanto nós como veciños, moi contentos. Un cambio dá gusto. Abrumante. Ahora pode verse para eles. Estades contentas? Moi contentas. Sí, quedou O cambio espectacular. é radical. A ver, había que vela e mira ahora, non ten... Non Comparación. hai comparación. Eu creo, a verdade, que o meu avó ahora mismo podía estar orgulloso. O seu proxecto, polo menos, o que ven sendo a casa, está rematado por fora e eu creo que estará desde aí arriba, estará moi orgulloso do que conseguir. Démoslle dúas mans de pintura. A vos gusta vos a cor? A cor, aparte, combina moi ben co rexunte do outro lado, entonces ten... É moi ben. A mí gustame, de verdade. Eu non sei se é de estar afeitos a este cor ou, bueno, de velo tantas veces que xa hasta me gusta a todos. Pois efectivamente, a cor iba un pouco na línea para empastar todo, para que todo combinara. A cor da casa é un cambio radical. De estar tantísimos anos co cemento á vista, todo se ha dito, entre o rexunte e a cor, que fan un conxunto... Combina moi ben, a verdade. Pero teño que dicir que o de cintao ficouse a tú, Adrián. Home, que non íbamos deixar esta fachada que é a principal toda esburatada, que tiña máis buratos que Dios. Donde hai boa pedra non te aguantas. Hai un Ok. bon encintador como a min. É unha pena deixala Non hai boa sen pedra, encintar. hai un bon encintador. Para ti non encintar. No, un cinteme de parede. Joder, este tipo cintou ali 4 pedras na esquina e xa di que encintou a casa toda. Eu flipo, debemos estar en obras distintas. A min a verdade, como quedou a parede de pedra, fascíname. O rexunte dalle un cambio radical. A verdade é que a falta de Carlos se notou moito e tivemos un carpinteiro sustituto, que foi Adrián, que fixeches unha varanda. Bueno, Cada tornillo, papá. Tampouco te veñas tan arriba, Adrián, que esas 4 tábuas tamén as impuñer eu, De feito, puxenlle os tornillos, puxenlle eu aí todo, ao final case fixen eu. A verdade é que a elas o que máis lle gustou foi o rexuntado da pedra. Pero, bueno, tamén me deu o choio que tuven que picar aí casi un día inteiro. Tiña o recintado este de morteiro negro que deberonlle botar cemento solo que non había Dios que o picara. entón creo que nesta obra o equipo respondiu e eu como eles. E vos quedastes contentas? Moi contentas. E vos tamén respondeches, E creo que che tocou traballar. Sin problema. A ver, eu tamén axudei no que puden, bueno, espero que valera para algo. E bueno, ti tamén. Non, eu tamén, xa que polas mañás traballo, polo menos á tarde botaron a man. Verdad? Sin problema. Esa porta, aí houbo pincel, aí houbo pincel. O que non cumpliste, Xa, non houve maneira. non houbo maneira. No. Foi unha promesa xa No, eterna. se utilizaron todos os recursos posibles, pero nada. Bueno, non sei se os utilizastes todos ou algún só, pero bueno, Se a seguirá furgoneta intentando. siga aí. Sí, pero- Xa vos dicen que ese non é o sitio, que a tendes que retirar. A ver, foi unha pena que non vinera o chatarreiro, que sería o remate de todo isto, pero bueno, esperemos que próximamente poda solventarse ese problemiña. Dounos pena pois non poder tocar o hórreo, outras cousiñas que nos houbera gustado facer, pero creo que esta fronte quedou estupenda, tirouse a parede, idea tamén de Adrián, Sí. moi ben. É que non tiña sentido ningún eso. Ahora polo menos se ten acceso, porque antes estaba inútil de todo. Recuperaste Sí, un cacho. o balcón. Polo menos hai un trozo máis para lecer ou para o que sea, pero polo Sí. menos utilizalo. Para disfrutar. Sí. Que aparte tendes unha propiedade moi bonita. E nada, eu creo que quedou todo bastante ben dentro das limitacións que tivemos. Te tuve que poñer eu as plantas. E que bonitas quedaron.
Ainda non socaron, non? Gustan vos? Sí, como non Quedaron moi gustaron. ben. Eso é arte, Plantadas Eso é arte. correctamente, Sí, co señor. seu rego correcto, Abono. o seu abono. Tamén as achates, Que ben quedaron as plantas. Con unha cousa que fai ben que presume. E depois diceme a min, ai, Litos, que xa sei que fixeches tú. A ver, home, de algo terei que presumir. E non me digas que a obra non luce, que as plantas tan ben postas que quedaron. Vese que Rosa de verdad ten idea de